O BNG presenta documentos do Goberno Central que confirman que non hai impedimentos legais para que a residencia de maiores de Ribeira se construa nas Saíñas. Os nacionalistas agardan que a Xunta retome o proxecto no que sinalan que xa se investiron 800.000 euros. O Bloque Nacionalista Galego anunciou esta mañá en Ribeira que presentará novas iniciativas no Parlamento para instar a Xunta a retomar a construción da residencia pública de maiores proxectada nas Saíñas. O pasado ano, a conselleira de Política Social, Fabiola García, anunciou que se desbotara esta localización ao considerarse potencialmente inundable e logo de que o Goberno Central modificara a normativa para restringir a construción de edificios públicos en zonas potencialmente perigosas tras a Dina de Valencia. Esta mañá os nacionalistas achegaron documentación na que o Goberno do Estado confirma que non había trabas burocráticas nin legislativas para levantar o edificio nas Saíñas. Unha residencia na que xa se investiron, sen ter comezado as obras, máis de 800.000 euros de cartos públicos. E hoxe podemos demostrar, con documentos, que o Partido Popular lle mentiu á cidadanía de Ribeira cando afirmaba que había impedimentos legais para poder facer a residencia pública no lugar das Saíñas. Pérez Barral recordou que o proxecto, demandado polo BNG, aprobado en pleno e anunciado por Alberto Núñez Feijóo no 2021, quedou paralizado no 2024. Técnicos municipais e da Consellería traballaron para avanzar trámites, pero no 2024 quedou por presentarse o informe da Augas de Galicia, necesario para iniciar os traballos. E no 2025, a Conselleira de Política Social anunciou que non se podería construir nas Saíñas ao ser un lugar potencialmente inundable. A conselleira de Política Social, a ribeirense Fabiola García, acudía a un acto no Parque Natural de Corrubedo para dicir que había un impedimento legal por parte do Goberno do Estado, que había unha nova normativa con respecto ás zonas inundables a raíz das inundacións de Valencia, e nós, dende aquel momento, empezamos a traballar para coñecer a realidade deste asunto. Podemos dicir xa, con dúas respostas do Goberno do Estado, que eso era directamente mentira. Aquí temos unha resposta do Goberno do Estado do último trimestre do ano 2025, onde se nos di, literalmente, el Gobierno no ha solicitado a las comunidades autónomas la paralización de las actuaciones previstas amparadas en la legislación vigente. E, ademais, temos outra resposta do Goberno do Estado deste mesmo mes de abril, onde se nos di que en tanto no haya una modificación normativa vigente, las limitaciones del uso en las zonas inundables son las que establece el Reglamento de Dominio Público Hidráulico. Afirmou que a Xunta mentiu e exixiu ao Goberno galego que inicie con urxencia a construción da nova residencia pública de Ribeira, xa que ten todos os permisos, agás un, está conectado por transporte público e o lugar idóneo para esta edificación, desbotando a nova localización fixada por Política Social no lugar de Cruxeiras. A viceportavoz do BNG no Parlamento galego, Olaya Rodil, sinalou que se trata dun proxecto moitas veces anunciado e outras tantas incumprido, deixando de incorporar os orzamentos neste 2026. Pedirlle explicacións á Xunta de Galiza, ao Goberno do Partido Popular, á Conselleira de Política Social, onde van eses cartos que ano tras ano orzaban ou aparecían nos orzamentos da Xunta de Galiza, pero que nunca chegaron a executar e que xa desaparecen porque non teñen previsión desde o Goberno do Partido Popular de realizar en este ano 2026 ese proxecto de residencias. Ten que explicar o Partido Popular onde van eses cartos. Un servizo tan necesario como importante aquí non só no Concello de Ribeira, senón en toda a comarca. Realmente non temos datos concretos sobre cantas persoas están esperando por unha praza de residencia pública de maiores en Ribeira. O Partido Popular é tremendamente escurantista, tremendamente opaco, impide que poidamos acceder o conxunto da cidadanía e os grupos parlamentarios aos datos de lista de espera. Pero precisou que a finais de 2025 había en Galicia 25.000 prazas en residencias, 80% na privada. A deputada Rosana Pérez puntualizou que en Nova Arbanza só hai unha residencia pública, a da Pobra, e ten menos de 50 prazas, algo insuficiente para atender a demanda actual. Só viñeron aquí a remarcar a propia Conselleira de Política Social e o propio presidente da Xunta fixadevos que coincidencia, nas eleccións galegas do ano 2024. Fixadevos que nese ano, en febreiro de 2024, naquela campaña, tanto a Conselleira de Política Social como o presidente da Xunta
afirmaron, e está a hemeroteca para comprobalo, afirmaron que en xuño dese ano, xuño 2024, comezarían as obras da nova residencia e que en outono do 2025, que xa pasou, verdad, teríamos a residencia en funcionamento. Pois ben, estamos en maio de 2026 e acabamos de recibir, hai poucos meses tamén, a mala nova de que esta residencia non se vai poder construir. Pérez lamentou que 5 anos despois do anuncio se regrese á casiña de saída, polo que o BNG registrará novas iniciativas no Parlamento para afondar nesta cuestión. A Xunta apuntou que o Ministerio de Transición Ecolóxica lanzou unha consulta pública para actualizar a normativa de zonas inundables tras a Dina de Valencia, e coa súa entrada en vigor, a zona das Saíñas sería catalogada como área de risco de asolagamento, polo que o goberno galego descarta iniciar a construción dunha residencia nun lugar que pode supoñer un risco para a poboación. Ademais, Xunta e Concello de Ribeira traballan de forma conxunta para construir este centro no lugar de Cruxeiras.